hablado, volvéronse a presentar e hoxe son unha realidade. Hai algunha candidatura española que se presentou, diu un paso a un lado e non seguiu adiante, como pode ser o priorat catalán, porque ainda hoxe en día non foi declarado ben de interese cultural. Ribeira Sacra ten os deberes feitos e ten a candidatura novamente ordenada para poder ser merecida para o mes como 2026. Hai que ter en conta que